se podemos decir que con empresas como Castrosúa, Galicia leva 5 anos consecutivos incrementando as súas exportacións. Estamos nos mellores 5 anos da historia económica de Galicia no que a exportacións se refire. Eso quere dicir que as empresas galegas aprenderon da recesión económica, aprenderon do que o mercado non pode ser nacional, é dicir, español, nin pode ser europeo, o mercado é global.